Son Marilar Aleixandre. Na miña orxa hai dúas voces que compiten. Unha é da investigadora e a outra da escritora, poeta e narradora, e ambas as dúas encontraron atrancos no camiño. Publiquei o meu primeiro libro en 1989 e desde entón, pois, os críticos, e digo críticos porque eran todo varóns nese momento, contemplaban como unha intrusión o que facíamos as mulleres. O feminismo foi a única, e tal vez a única revolución que triunfou na mudanza entre o século XX e o século XXI. Hai consenso en países como o noso, eu creo que en Galicia ese consenso, no Estado español, que mulleres e homes deben ter os mesmos dereitos. Porén, non hai o mesmo consenso social, representación, non falo das leis, en que as mulleres temos os mesmos deberes que os homes e non máis. E en xeral hai deberes, os deberes dos coidados son atribuídos ás mulleres e as mulleres tomanos sobre sí. Pero eu teño esperanza porque a xente nova, as mulleres novas e tamén moitos homes novos, pois consideran que é un valor a igualdade.